Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Miguel Ángel Martínez Coello, ademais de ser un gran escritor, tamén é un dos artífices do noso grupo cultural, Nos, a xente do redor. Hoxe iniciaré a lectura do artigo Os cartos non cheiran, que regálanos no número 15 da nosa revista, poñendo voz aos seus primeiros parágrafos para que vos, coa revista nas mans, disfrutedes hasta o final. Grazas, Miguel Ángel. Os cartos non cheiran. Esta sentenza ven a lembrarme a Tito Flavio Sabino Vespasiano, emperador romano do século I, fundador da dinastía Flavia e famoso pola frase pecunia non olet, o diñeiro non cheira. Cando chegou ao poder, o imperio estaba envolto nunha crise financiera tremenda, polo que nada máis chegar subiu os impostos, resucitou os vellos, intentou uns novos e suprimiu toda clase de luxos. A pesar de que Roma xa contaba cunha moi avanzada rede de sumidoiros desde o século VII a.C., a cloaca máxima que atravesaba o subsolo do foro romano, recollendo os residuos xerados na cidade para ir a desembocar ao río Tíber. Con todo, había gran número de latrinas públicas nas que os cidadáns, tras deixar as súas deposicións e por aquelas moita xente deixaba os recipientes cos mexos á entrada dos urinarios que recollían as empresas especializadas ou por persoas que se dedicaban ao seu comercio. No seu afán recaudatorio, creou o Vectigal Urinae, un imposto sobre os ouriños. A pesar da antipopularidade do novo tributo, o emperador subo contentar ao seu pobo devolvéndolle o esplendor de gran imperio que había tido décadas atrás, levantando grandes monumentos e edificacións que o consagraron e fixeron que acabase sendo venerado pola maioría dos romanos. Amigos, continuade coa lectura deste precioso artigo do noso compañeiro Miguel Ángel Martínez Coello. Grazas.